acto, ser cidade periférica nunca impediu desenvolver unha vida cultural intensa e fructífera. A Universidade tamén trouxo grandes novidades no campo da enxeñería ou da moda. No teatro, no deporte, na poesía, na novela, na pintura ou na música. Temos referentes destacados, ferroláns ilustres de zona internacional. O xornalismo tamén foi punteiro. Aquí naceron cabeceiras de referencia durante todo o século XX. Temos exemplos desta vocación xornalística da cidade de Ferrol. E aquí desenvolveu o seu labor o noso querido e admirado compañeiro Germán Castro Tomé, brillante xornalista, mestre, director de xornais e impulsor cultural de Ferrol. Ainda lembro, nos anos 80, as horas que compartíamos no Concello de Ferrol, el na Voz de Galicia, eu na cadena SER, naquela aínda unha emisora incipiente nesta cidade. Germán Castro sempre será unha referencia do xornalismo. Recolle a insignia de ouro o propio Germán Castro. Adición a este escenario, porque últimamente o aniversario do Diario de Ferrol, hoxe tan cerca nas datas, esta insignia de ouro, estáse moi ben aquí, estáse moi gusto. Alcalde de Ferrol, alcaldesa de Lugo, autoridades, premiados, amigas e amigos, e aquí hai uns cuantos. En primeiro lugar, quero felicitar aos demais premiados por Ultramedia, Colexio Provincial de Médicos, Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e Irmandade Obreira da Acción Católica, para todos, con agarimo, os meus parabéns. En segundo lugar, expresar, pola parte que me toca, como fixeron os anteriores homenaxeados e homenaxeadas, a miña fonda gratitude á Corporación Municipal de Ferrol, que se acordou de min e acreditoume merecente da insignia de ouro en recoñecemento á miña xa dilatada traxectoria profesional. Nunha das primeiras galas anuais nos anos do cambio de milenio, cando arrancábamos, creo que foi o entón alcalde Xaime Bello que manifestou que polas miñas veas non corría sangue, senón que corría tinta dos xornais. É unha metáfora moi fermosa que a mí particularmente gustame moito e que me prezo lembrada de vez en cando, porque representa ni máis ni menos que a vocación periodística que profeso desde moi novo e que seguirei a desempeñar mentres as forzas non me fallen. Con todo, e para evitar confusións, engadirei que na realidade polas miñas veas corre sangue chairego. Os meus proxenitores, meu pai, veu destinado a San Xoán de Esmelle como mestre de escola, e os dous, meu pai e miña nai, dos Vilares eran os Vilares de Intiriz, patria do poeta Díaz Castro, a cuxa estirpe honrome en pertencer. Non herdei, lamentablemente, a sonoridade e beleza lírica da palabra, pero si tratei de facer da mesma unha valiosa ferramenta
para, na medida das miñas posibilidades e limitacións, que son bastantes, exercer un xornalismo honesto. Sin sair deste campo do xornalismo, quero sinalar que estou convencido de que a posta en marcha de Diario de Ferrol, que acaba de celebrar o 25 aniversario no ano que rematou, tivo moito que ver neste premio. De modo que, compañeiras e compañeiros, os que emprendestes a diáspora por mor dos efectos daquela crise do ano 2008 e os que sobrevivides, entre os cales a actual directora Cristina Rodríguez Calvo, no equipo actual esta insignia de ouro perténcenos con toda xustiza. Un só nada pode facer. Claro que tamén tivo que ver neste galardón o Club de Prensa de Ferrol, que fundamos no ano 1987, imos camiño dos 38 anos, que mo ia dicir, cando arrancamos, que íbamos a chegar a esta idade. Neste período, o Club de Prensa actuou e actúa de auténtico dinamizador da cultura no ámbito local, mantendo intacta a andamiaxe que alumeou o comezo da súa andaina, articulada como eixos fundamentais en torno á comunicación escrita, gráfica e oral, Ferroanálisis, Galicia en Foco, Ursus Méndez, etc. Compañeiras e compañeiros, presidenta Xulia Díaz Sisto, que ao longo dos anos tamén rendíxedes o vosso concurso ao Club de Prensa de Ferrol, van por vos uns quilates desta insignia de ouro. Recordar neste momento igualmente a periodistas, homes e mulleres cos que convivín nos xornais polos que transitei e dos que moito aprendí. Ferrol Diario, Faro de Vigo, La Voz de Galicia e Diario de Ferrol. E sempre en Ferrol, a pesar de que tive a oportunidade de marchar e tal vez de promocionarme profesionalmente. Neste contexto, memoria para un esgremio do xornalismo galego, Juan Ramón Díaz García, que xa non está entre nós, que se non tivera a ocorrencia de querer que eu era a persoa idónea para pôr en marcha o Diario de Ferrol, o máis probable que eu non estivera aquí hoxe. E non esquecerei o meu paso polas aulas mindonienses, cando era un adolescente, a título de anécdota. Recordo que un crego dos que nos gobernaba mandoume subir ao púlpito que tiñamos no comedor refectorio para que lera as novas dun xornal que ían salientadas con trazo vermello e con aviso moi serio de que non me desviara das novas que tiña o trazo vermello. Parece ser que eu vocalizaba moi ben, seguro que xa non conservo, e que a edade tamén se nota, tiña boa edición, entonces pois elixiume para ler as novas que viñan no xornal. Vaite a saber se ali, no seminario de Mondoñedo, factoría cultural e literaria, como o definiu Armando Requeixo, universidade no seu tempo das familias económicamente humildes, lendo, vaite a saber se lendo El Progreso de Lugo, se molou a miña paixón polo periodismo. Esmelle, San Xoán de Esmelle, hai outros medio por Lugo. Topónimo con claras resonancias cunqueirianas, fermoso val de prados, ríos e muiños, lugar onde eu nací, vai tamén por vos como non podía ser de outra maneira. Familia e amigas e amigos da Chaira Luguesa, algúns están aquí, excuso dicirvos que ferve en mí máis que nunca a vilareguía, e que dicirlle a miña familia, a familia Castro del Río, fundada no barrio de Canido, aló polos anos 60 do século pasado, familia que soportou e segue a soportar as circunstancias especiais de ter no seu seo a un marido, pai e avó apaixoado, romántico do xornalismo. Grazas, queremos familia. Non teño dúbida de que a sociedade ferrolá é unha sociedade franca, xenerosa e solitaria. Hoxe temos aquí unha proba representada pola primeira institución local que agasalla, que homenaxea
que distribúe premios a entidades e persoas. Esta sociedade xenerosa e solidaria, de mirada limpa, é a que eu quero seguir pregoando nunha crónica a que lle faltan ainda por escribir algúns capítulos coa miña modesta sinatura. Remato cun brevísimo fragmento do poema titulado Como abrasas, da autoría do extenso poeta xa citado, do poeta do Vilariño, Xosé María Díaz Castro, un barrendo un pouco para casa. Fragmento que di o seguinte: poeta ou non, eu cantarei as cousas que na soleira de mí mesmo agardan. Alumarei con fachas de palabras, ancho ergo meu, o mundo que me deron. Grazas, Ferrol.